Este 20 de novembro, Día Mundial da Infancia, foi celebrado de maneira moi especial no Pazo de Raxoi, como xa ven sendo tradición, e que o Salón de Plenos do Concello estivo ocupado polos nenos e nenas de sexto de primaria do Colexio López Ferreiro, que exerceron por un día de concelleiros e concelleiras, ante a atenta mirada dos representantes da Corporación Municipal. Os alumnos deste centro traballaron nestas semanas atrás sobre a Convención sobre os Dereitos do Neno e así o mostraron nesta particular sesión plenaria. Nenos e nenas con discapacidade. Os nenos e nenas que sofren alguna discapacidade física ou mental teñen dereito a coidados e atencións especiais que garantan a súa educación e capacitación co fin de axudar a que gocen dunha vida plena. Contra os abusos e o traballo infantil. Todos os nenos e nenas teñen dereito a ser protegidos contra os malos tratos, as humillacións, os abusos sexuais ou os secuestros. Ademais, tamén teñen dereito a ser protegidos contra a realización de calquer traballo que poña en peligro a súa saúde, educación ou desenvolvemento. Estes dereitos atópanse recollidos nos artigos 19, 32, 34, 35, 36 coa CDN. En tempo de guerra ou desastre, todos os nenos e nenas teñen dereito a vivir en paz, a non seren reclutados como soldados e a recibiren protección oficial no caso de seren refugiados ou vítimas dun desastre natural. As autoridades deberán protexelos dos malos tratos, dos abusos e da violencia, tamén dos que proveñan dos seus pais ou responsables legais. Protexer aos nenos contra a violencia, a explotación e o abuso é un componente esencial para defender o seu dereito á supervivencia. Dereito a ter unha identidade. Todos os nenos e nenas teñen dereito a seren escritos ao nacer, a un nome e unha nacionalidade, a coñecer aos seus pais e a seren coidados por eles.